estáse facendo un pouco duro, verdade? Que tal se xogamos a pensar? A diferencia das outras recomendacións que fixemos, este é o libro que contén un montón de actividades prácticas. Están baseadas no proxecto Noria, de Ángela Sátiro, onde os nenos e nenas aprenden a pensar creativamente e onde a imaginación é a protagonista e debemos ter un clima relaxante. Na primeira parte do libro é unha fundamentación teórica deste proxecto, como é, en que consiste, como empregar este manual, e unha segunda parte con actividades. Algún exemplo podería ser: actividade 1, dar razóns do que se fai, é dicir, por exemplo, as razóns que tes para comer ou non chocolate, non cruzar cando o semáforo este en cor vermella, tomar os remedios que mandou o médico. Actividade 2, dar razóns como boas razóns. Esta é un pouquiño máis complexa. Cada neno ou nena deberá dar razóns sobre algunhas afirmacións e despois, cando as poñan, os outros decidirán se é boa razón ou non. E, por suposto, para iso deberán empregar as súas propias razóns. Entre moitas outras actividades que atoparedes no noso libro. Hoxe, as bibliotecas municipais recomendan Jugar a pensar, de Ángela Sátiro e Irene de Puig.